días a todos. Empezamos esta sesión extraordinaria do Pleno co seguinte orde do día. O primeiro punto, aprobar o convenio de colaboración entre o Concello das Pontes de García Rodríguez e a Universidade da Coruña para financiar as actividades da Universidade Sénior 2019. Bueno, como se vos informou na comisión informativa que se puxo efecto, comentar que, como sabedes, no anterior pleno trouxemos a aprobación un convenio marco de colaboración coa Universidade e xa comentamos que empezaríamos con unha serie de actividades e a primeira delas pois era esta crear o que é a Universidade Sénior en As Pontes. Empezaron as actividades xa, como ben sabedes, entre outras cousas por cuestións organizativas da propia universidade para poder asistir os determinados, os distintos ponentes, os distintos profesores universitarios por cuestións de axenda. E hoxe o que traemos é a aprobación dese convenio da Universidade Sénior, ese convenio específico do que falábamos xa cando se aprobou o convenio marco. Estas actividades teñen un coste de 7.000, a ver se teño aquí a cantidade, 7.889,15 euros, que é o que se financia neste caso, e a través dunha subvención nominativa. Constan todos os informes e neles se contempla pois unha das condicións imprescindibles ou básicas, digamos, para a concesión de subvención nominativa, que é pois xustificar debidamente que se pode dar esta subvención nominativa á universidade. E pouco máis que añadir. Se queredes facer algún comentario, intervencións, Javier? Xuntos? Sí. Bueno, é como preámbulo, xuntas As Pontes, sempre facemos constar en acta a nosa queixa cara, con todos os respectos a que fai de alcalde, non sei, a nosa crítica ao alcalde o falta de respeto ao pleno das Pontes, por non estar presidindo os plenos. E segundo, me gustaría que na orden do día pudera dispoñer tamén o informe da Xunta sobre a cooperativa de vivendas que nos puxestes, pero que o presidente da cooperativa si ten ese informe e o saca aos medios dicindo que todo va sobre rodas. Referente ao do tema do convenio, a mí me parecería, vou facer pregunta para non molestar moito, non vos parece que era mellor que viñera primeiro ao pleno e despois empezar o curso e facer a xestión que fixo Valentín cos da universidade? A miña pregunta, non vos parece que sería mellor ao revés, facer o pleno e despois facer a... Vou xa contestar. Non me parece que se debería facer ao revés. O sea, aquí o traballo faise, lóxicamente se contactou cas universidades, era un proxecto que había por parte deste grupo de goberno. Parecíanos que a oportunidade era unha oportunidade única de poder crear unha sede da universidade aquí, e logo se fan as cousas unha vez que está acordado e tratado coa propia universidade, que era o outro axente implicado en todo isto, non? E se trae a pleno, como é preceptivo, lóxicamente, a aprobación dese convenio marco de colaboración, e a partir dai, dese convenio, pois é cando van a ir xurdindo as distintas actuacións que se van a facer en colaboración coa universidade. E unha delas pois era concretamente esta, que xa se explicou tamén no momento da aprobación do convenio marco, de que requería unha serie de convenios específicos e non será este único. É dicir, de cara a outubro, que empezará tamén o curso académico, digamos, pois se traerán novos convenios de colaboración, e non só da Universidade Sénior, sino da Universidade en xeral, con distintas actividades, non só de cara a xente maior, sino tamén a todo o estudentado. O sea que, creo que as cousas se fixeron como había que facelas,
e como é perceptivo facelas, entendo, pois, cos requerimentos que hai que cumprir, pois atraelo a pleno, sometelo a votación e nada máis. Valoraste o tema de o mismo que se axuda ao conservatorio, axuda ao concello, que no conservatorio pagan unha parte a xente que vai ao conservatorio, marexastes a posibilidade de que a xente que vai á universidade pagase unha parte da matrícula ou algo, barallastes isto? Todo se andará, sí. A ver, o ciclo que comenzará, como digo, en outubro, que se está preparando, que está traballando na universidade, é de outra maneira o que se está a facer agora, non? O que se está a facer agora son 3 módulos formativos, pero o que vai empezar en outubro pois xa vai a ser cunha serie de para sénior, estou falando, vai a ser cunha serie de asignaturas que xa son obrigatorias, outras que van a ser optativas, e aí sí que se vai establecer unha matrícula con un coste determinado que será a propia universidade a que marque e a que tal, pero bueno, en eso sí que todavía se está en conversas coa universidade para cerrar ese programa formativo que terá unha duración mínima de 4 anos, cando menos. Alguna cuestión máis? Venga. Sí, bueno, nos anunciar que vamos a votar a favor do convenio, ademais, bueno, este a vía que nos establecíamos ou defendíamos tamén no pleno onde se falou do convenio de colaboración marco, non ir a subvención nominativa, sino a convenios de tipo específico, co tal estamos de acordo. No obstante, queríamos facer tamén dúas puntualizacións. Unha delas é referida á propia sede que vai a ter, que na comisión se nos informaba de que o Colexio Madalena no seu consello escolar pois aceptaba a cesión de 3 aulas, servicios e algo máis, e para sede da universidade. Bueno, nos xócanos un pouco esa resolución cando, con anterioridade, como ben sabedes, todos os grupos políticos, todos, por unanimidade, entendíamos que un proxecto que está levando adiante Amigos era estratégico para o Concello, estratégico, que estaba orientado fundamentalmente á poboación máis nova, é dicir, que iba a ter un beneficio claro e evidente, sobre de todo para o propio alumnado do centro, e, sin embargo, denégase esa solicitude e aceptase ceder para a Universidade Senior, donde que vai haber ali pois, xente maior, senior, que non vemos tampouco a relación directa que pode ter co propio centro. Que en calquera caso, iso é algo que esperemos se poida dilucidar e comentar nunha comisión que xa tiñamos pedida desde fai tempo e que cando se realice o comentaremos. Pero o que máis nos chama a atención de todo o proceso este é que nos propios informes se menciona que a Universidade Senior sería unha competencia impropia do Concello, e que, polo tanto, se aconsella que se solicite a Xunta a autorización a súa conformidade para poderlo facer. Aquí óptase por tirar para adiante, para facer a Universidade Senior sin ningún tipo de consulta, o cal nós non estamos ou non somos contrarios a ello, parecenos correcto, pero, sin embargo, cando se fala da residencia de maiores, infórmase por parte do grupo do goberno que se leva moito tempo, moitos meses, pois tramitando, disque diante da Xunta, pois esa competencia, se é competencia impropia e impropia. Home, nós entendemos que o proxecto da residencia é bastante máis importante que este, e se hai algo para tirar para diante sin atender a esa absurda calificación de propia ou impropia, pois sería a residencia. Entonces, pedirvos, cando menos dentro do BNG, que actuedes no tema da residencia exactamente igual que estades actuando co tema do convenio ca universidade. Teredes o noso apoio. Bueno, agradecer ese apoio que dices, Kiko, decirche dúas cousas. Primeiro, respecto da aprobación por parte do Consello Escolar da Madalena, quero agradecer antes de nada a todos os membros dese Consello Escolar porque aprobaron por unanimidade pois a súa implicación e a súa axuda e colaboración, aprobando, como digo, unanimemente que se poida establecer a sede da universidade.
Ti fas mención a senior, non vai ser só a Universidade Senior. Como decía, arrancaremos co curso escolar, co curso académico en outubro, e serán non só a Universidade Senior, sino a Universidade en xeral, con distintas actividades para todas as franxas de idade de estudiantes, non? Eso por un lado, así que vai a ese agradecemento, como digo, ao Consello Escolar. Outra cousa é a cuestión que ti plantexas e que plantexaxe xa na comisión informativa de por que a universidade sí e por que a Amigos non. Bueno, pois supoño que o Consello Escolar baraxaría todas as circunstancias nese planexamento que facía Amigos e non viron viable ese proxecto dentro daquelas instalacións, e, polo tanto, a cuestión que eles baraxarían, estudiarían, entendo que era pola cantidad de espacio que precisaba a asociación Amigos, non? En calquer caso, repetir o que xe no anterior pleno de que con Amigos se mantuvo e se vai a manter contacto para buscar unha ubicación que se adapte ás súas necesidades, ou polo menos dende este grupo de goberno tamén esa é unha das prioridades, unha das intencións que temos de botar unha mão a ese grupo, a esa asociación, para que poida realizar as súas actividades, non? E facías mención ao tema de competencias como unha competencia impropia, e mezclavas as cuestións do xeriátrico, neste caso da residencia para maiores, con un tema que nada ten que ver, ou ao meu entender moi pouco que ver. Isto é unha competencia de promoción da cultura e, polo tanto, é unha competencia que se encontra recollida dentro das competencias do Concello. Polo tanto, entendemos que non se trata dunha competencia impropia e, polo tanto, así o consta tamén nos informes da Secretaría en canto ao convenio marco, e, polo tanto, entendemos que é unha competencia que podemos perfectamente levar a cabo. Procedemos á votación. Puntualizar. A ver, o tema da universidade estamos de acordo, esperemos que se faiga tamén algo regrado, pero, bueno, evidentemente, a universidade non chega ao nivel educativo de infantil e primaria, entendemos. Non creo que vai a ofertar ali algunha formación para os rapaces e rapazas que están na Madalena. E a respecto do tema da residencia para maiores, bueno, decides que entendedes que é unha competencia propia da universidade, sin embargo, non entendedes que da residencia seña unha competencia propia. Hasta onde nos chegamos, o Concello está registrado e ten un número de registro como entidade prestadora de servicios sociais. E dentro desas entidades, un dos servicios que se presta precisamente sería o da residencia para maiores. Logo, nós non vemos esa diferencia que acabas de mencionar ti. Demais, insisto, se aquí traedes o tema da residencia para tirar para adiante con independencia de se é propia ou impropia, vades a contar tamén con o noso voto a favor, igual que estamos facendo en este caso. Agradecese tamén, non che quepa dúda de que se traerá tamén o da residencia a este pleno, máis pronto que tarde, para leválo adiante. En calquer caso, repito, xa non é o que opine Kiko, o que opine Monse, ou o que opinemos calquera dos que estamos aquí sentados, sino que se trata do que opine a Secretaría deste Concello, neste caso, e que, que se entende que o tema da residencia é un tema que efectivamente hai que pedir o traspaso de competencias para levar a cabo o desarrollo e a gestión, lógico, da residencia. Bueno, o veremos. Procedemos á votación. Votos a favor da aprobación deste convenio por unanimidade. Gracias por ese voto a favor. Pasamos ao segundo punto, que é aprobar o convenio para outorgar unha subvención nominativa a favor da AMPA Ponte Romana do CEIP de Santa María para financiar o programa Almorzos no Cole no curso 2018-2019. A ver. Sí, buenos días.
Bueno, pois tivemos xa a pleno a aprobación deste convenio, seguindo na línea dos convenios xa establecidos con outras duas AMPAs, como son as AMPAs do Colegio Maladena, as AMPA do Colegio da Fraga. Pois neste caso temos a aprobación do convenio para otorgar unha subvención nominativa a favor do AMPA Contrarromana do Colegio de Santa María para desarrollar o programa Almorzos no Cole, un programa que, sumados as familias que se atenderá con esta nova AMPA, neste programa van a dar un servicio a preto de 100 familias nas Pontes. O que pretendemos con este programa, que se nos lo feito desde fai xa varios anos, é fomentar as medidas de conciliación da vida familiar e laboral pais e nais destes fillos escolarizados nos centros portugueses. Neste caso, o convenio abrangue polo que resta de curso escolar da 2019, desde xaneiro hasta xuño, por un importe de 7.040 euros. Sí, intervencións, Javier, xuntos? Sí. En principio, todos pensamos que este tenía que asumir a Xunta, pero bueno, de todas maneiras, vémoslo ben que se plantexe desde aquí, estamos a favor. Sí, gracias. PNK. Sí, Gloria. Bueno, nos hemos estado tan a favor da aprobación deste convenio, como fixemos, como acabamos facendo en outros convenios destas características que estamos no cole, pero sí que é certo que lembrades que no ano 2015 presentáramos unha moción que fora aprobada por unanimidade por todos os grupos, na que se vos pedía que pusades en marcha algún tipo de contacto con a Xunta de Galicia para que asumira este servizo de almorzos no cole, porque entendemos que é un servicio educativo que ten que xestionalo, que además ten que pagalo é a Xunta de Galicia. Entendíamos que unha vez se fixera deste modo, a Xunta, efectivamente quixera conveniar, como fai en outros concellos, porque en outros concellos sí que además das menos comunidades escolares tamén asumen os almorzos no cole, que sería o método acaído. E en caso de a Xunta non asumir este servizo ou non quere conveniar con Concello das Pontes, entón sí que se podería falar de asumir por parte do Concello como xestión directa o servizo, facendo algún tipo de convenio cos centros. Obviamente entendemos que é un servicio que é importante, non só como axuda a conciliación, sino tamén como parte desta educación que reciben as crianzas, e entendemos que non debe caer ou non deben ser as AMPAs que teñan que gestionar este tipo de servicios. Entendemos que, en todo caso, se a Xunta se negara a gestionar o servicio, debe ser o Concello das Pontes que, conveniando cos centros, sempre, tamén falando cas AMPAs, que nos xestione de modo directo, porque además entendemos que é un modo tamén de controlar mellor o servicio e de que todo se leve como deba ser. De todos modos, xa digo que imos a votar a favor do convenio. Ben, no seu momento fixemos contactos ca Xunta para que asumiran, non hai resposta pola súa parte, e a cara a súa resposta. Nós, como Concello, asumimos este compromiso xa desde fai anos de fomentar este programa. Lógicamente tenemos que mirar, xa onde está tomando unha envergadura importante, mirar esa posibilidade da xestión directa, xa sea o propio Concello vía convenios ou do programa. Ben dixen, ahora mismo hai un reto de 100 familias que están beneficiándose deste programa. Ben, procedemos a votación entonces. Votos a favor deste convenio. Unanimidade. Gracias de novo por ese voto favorable e pasamos ao seguinte punto, que é aprobar provisionalmente o proxecto de modificación puntual das normas subsidiarias municipais no ámbito do poboado das Veigas. Bo día. Bueno, en primeiro lugar, quero explicar unha cuestión de formal ou de orde. Xa comentei ao principio, antes de iniciar o pleno cos compañeiros. Ainda que este punto ven como punto único na orde do día de aprobación aprobación provisional e da modificación puntual de normas auxiliares do ámbito do poboado das Veigas, tanto na documentación que se puxe a disposición de todos os grupos en tempo e forma, tal como expliquei na comisión informativa, son dous documentos que veñen a este pleno a aprobación. Evidentemente, a mellor parecería acaído que tuveran que constar como tal na aprobación na orde do día. Non veñen así, está claro que forman parte
dun punto único, pero sí que temos que votarlos por separado, é dicir, por un lado, a resolución das alegacións presentadas no trámite da audiencia para a aprobación inicial, a modificación puntual de normas auxiliares no ámbito das Veigas, e un segundo punto que sería a aprobación provisional de dita modificación. Evidentemente, formar todo parte do mesmo asunto, pois o debatimos en conjunto, pero xa digo que a hora de votar temos que facer, ou debemos facer por separado. Primeiro, a resolución das alegacións, segundo, a aprobación da modificación puntual. A continuación paso a relatar, facer unha especie de preámbulo de que o que traemos hoxe aquí a aprobación. Vos sabedes que isto é unha modificación puntual que leva un longo percorrido no tempo. Hai un ano trouxemos a este mismo salón de plenos a aprobación inicial. Creo que en aquel momento aprobamos cos votos de tipo goberno e a abstención dos grupos da oposición as diferentes dudas legítimas que pudieran xurdir. Evidentemente, este documento xa pasou a súa tramitación despois de pública e os informes sectoriais correspondientes que parece que digamos, afirman, digamos, o aquí contido nesta modificación puntual, que ao final do que se trata é de adaptar a realidade urbanística do poboado das Veigas, que como sabemos ten os anos que ten, e a regulación que ten as normas actuais do ano 85, que é prácticamente nada, e polo tanto hai que adaptar a realidade a normativa urbanística e xurídica para poder, digamos, desenvolverse poboado e que os actuales inquilinos podan acceder xa non só a propiedade, que é unha cousa que ao Concello lle pode parecer secundaria, pero sí a que aquelo este na situación, digamos, que ten que estar de conservación, de mantenimento e de servicios, que a xente que ali viva, señan inquilinos ou propietarios no futuro, pois vivan estén nas condicións que deben de estar. Por lo tanto, este documento garante a cesión dos solos destinados a sistemas de titularidade pública, ao que se refiere a cesión dos viarios, que no seu día serán públicos de todos os veciños, as zonas verdes e os equipamentos públicos. Hai que definir o trazado da rede viaria. A rede viaria está ali, pero non está recollida urbanísticamente, e, por lo tanto, o diseño viario estruturante por onde deben discurrir os servicios públicos, non por medio das parcelas, pois hai que definir. Iso non significa nin que vayan a aparecer nin desaparecer novos viarios, sino que algúns que considerarán estruturantes e por ali circularán ou discurrirán os servicios públicos, o saneamiento, a auga, electricidade, telecomunicacións, etc. Como xa dixen, delimitar os espacios libres zonas verdes destinados a parques e jardíns públicos, delimitar os emprazamentos reservados para equipamentos públicos tamén, precisar as condicións de edificación cunha ordenanza específica para cada unha das tipoloxías edificatorias existentes, que ainda que parece que hai 3 ou 4 tipoloxías de vivendas, en realidad hai 18 e cada unha ten que ter a súa regulación en canto a volume, en canto a materiais, en canto a codes, digamos, para que o poboado das Veigas non perda a súa esencia. E iso vai regulado cada unha das tipoloxías edificatorias neste documento. Hai que establecer, evidentemente, unhas características e trazado das redes de abastecimento de auga, redes de suministros de enerxía eléctrica e de alumiado público, efectivamente, para que discurran polo viario estruturante e non polo medio das parcelas que no seu día serán privadas ou que serán soares. E favorecer a conservación do patrimonio construído e que non se siga deteriorando cara ao futuro. Como sabedes, o poboado das Veigas é un poboado que naceu como instalación auxiliar a empresa en caso nos anos 40 do século pasado, nun proxecto do ano 44, e que se edificou en 3 fases. Houve unha primeira etapa entre o 44 e o 53 do século XX, que supuxo a construcción de 150 vivendas, o economato primeiro que houve, que é o conservatorio, a residencia de enxeñeiros, as escolas e outros edificios. Houve unha segunda etapa entre o ano 54 e o 58, no que se construíron 60 novas vivendas, e unha terceira e última etapa do ano 58 ao 68, onde se construíron 38 vivendas máis, a igrexa, o club de empresalar, o novo economato e instalacións deportivas que hoxe conocemos. Por que necesitamos regular o poboado das Veigas? Porque hoxe en día, nas normas vixentes do ano 85, aparece recollido dunha maneira moi somera. O único que fai é reconocer a evidencia de que existe, pero non regula de ninguna maneira as condicións edificatorias ou
de estructura urbana, ou de sistemas xerais, ou de zonas verdes, ou de equipamentos. Por tanto, hai no que facer. Toda a 85, evidentemente, digamos, as normas urbanísticas que regían a Mocilla das Pontes eran as normas auxiliares provinciais e o proxecto de limitación do solo. Pero isto incluso era anterior a todo eso. Nas normas, o poboado das Veigas, poboado en caso, aparece como zonas xa reservadas con actuacións unitarias que manteñen as súas condicións actuais de uso e volumen. Poboado en caso, distintos grupos de vivendas de Endesa, casas baratas, etc. Ao mesmo tempo, un pouco máis adiante, di que pertenece ao solo urbano consolidado. Aparecen varias zonas ou edificacións, entre unhas o poblado en caso. E o define e o regula simplemente con un parrafillo que di que é o definido históricamente coa características residenciais e de equipamentos que existen na actualidade, nada máis. E con isto é evidente que ningún técnico, cando se presenta alguna obra, alguna cuestión para facer no ámbito, solo con isto non pode dar ningún tipo de licencia, salvo o mantenimento e conservación do existente ali. Por tanto, de aí a necesidade da regulación. Fíxose no seu día unha modificación puntual para conseguir que o que hoxe é a escola infantil pasase ao Concello. Podía ser o mellor aproveitar aquela para regular isto. Por que se chega ahora a esta necesidade? Porque hai tres intereses que hai que conjugar. Evidentemente, hai un interés da propiedade, que é a empresa Endesa, hai un interés dos inquilinos, que viven unhas condicións axilitadas, que sabemos que hoxe en día pode ser un poboado precisamente pola súa antigüedade, presenta moitísimos problemas de conservación e mantenimento, e para facer todo ese tipo de cuestións de conservación, mantenimento ou millora, se necesita unha regulación específica en base a cal os técnicos podan conceder as licenzas oportunas. E hai que conjugar estes tres intereses, ou tamén está o interés municipal, que ten que defender o interés xeral. Os veciños que ali viven tamén son veciños das Pontes e tamén teñen os seus dereitos. Evidentemente, desde o punto de vista municipal, o que tratamos é de que se garantice a conservación e mantenimento do poboado, a actualización de todas as instalacións, a cesión das dotacións e equipamentos zonas verdes ao Concello, pero, desde o punto de vista do Concello, o que temos que tratar é de que eso o faiga a propiedade antes de que se produzca a efectiva cesión ao municipio, sin que o Concello, os veciños das Pontes, lles coste cargos. Como pasou, sabemos que pasou noutro tipo de cesións aos poblados, que xa se dixo aquí moitas veces, digamos, os cartos que leva gastado o Concello no mantenimento dos mesmos. Por lo tanto, unha vez para levar a cabo esta modificación puntual, evidentemente que chegar a un acordo coa propiedade. Isto faise a través dun convenio urbanístico que sabedes cal é, que tamén se aprobou e se firmou na inicial. Houve que facer unha pequena modificación canto a superficies, que tamén se explicou na comisión informativa, e esta modificación parte da premisa de que o solo urbano onde se asenta o poboado das Veigas, que son uns 360.000 metros cuadrados, é un solo urbano consolidado. Por que se entende que técnicamente e xurídicamente que un solo urbano consolidado? Pois evidentemente porque é un poboado que está habitado dos anos 40 do século pasado, que consta de todos os servicios, consta de viario, consta de saneamento, consta de alumeado de electricidade, alumeado público, e, por lo tanto, se entende que un solo consolidado porque conta con todos os servicios e está urbanizado, ainda que non coas condicións actuais, que se requiren cos estándares actuais, desde hai casi 80 anos. E a lei do solo define o solo urbano consolidado como integrado polos terreos que reúnen a condición de soar, ou que polo seu grado de urbanización efectiva e asumida polo planeamento urbanístico poden adquirir a desta condición mediante obras accesorias de escasa entidade, que poden executarse simultaneamente coas de edificación. É dicir, tamén hai quen di que isto non son obras de escasa entidade. De escasa entidade son porque os servicios xa os hai, simplemente os hai que actualizar. Que ocorre? Que é unha superficie tan grande que evidentemente, ao ser tantos metros cuadrados, tamén o proxecto de actualización da urbanización é grande. Por lo tanto, creo que vamos a conseguir aprobando este documento. Pois, aprobando provisionalmente, unha vez que vai a Xunta, o normal é que o aproben definitivamente, e a partir de aí Endesa poderá
pedir licencia en base ao proxecto de urbanización actualizado que presente. Ese proxecto de urbanización, se non recordo mal, hai no que publicar durante 20 días e conceder unha licencia de obra. E se fará a execución das obras acordadas co Concello para poñer ao día todos os servicios e instalacións do Poboado das Veigas e permitir as cesións, é dicir, e permitir que as parcelas adquiran a condición de soar. Nese momento, o Concello recibirá, se está de acordo coas obras feitas e entende que se fixeron acorde ao proxecto de urbanización aprobado, recibirá o diario, as zonas verdes e os equipamentos públicos. E ao mesmo tempo, a propiedade poderá parcelar o poboado e proceder ao alugueiro, venta, o que estime oportuno cos acordos que teña cos inquilinos. Esa é a razón de que se faiga todo este procedimento, para tratar de conjugar os tres intereses que decía inicialmente. Por lo tanto, temos un poboado moi antigo, non recollido máis que a súa mera existencia nas normas subsidiarias, e hai que conjugar estes tres intereses e desde o punto de vista municipal, sobre todo, que non supoña ninguna carga para o municipio, polo menos na súa actualización. Despois, evidentemente, nas obras de conservación e mantenimento, como calquera outra zona do Concello, pois sí que será cosa do Concello. Este, digamos, é o preámbulo e os relatos feitos de por que estamos aquí hoxe debatindo isto. Despois da aprobación inicial da modificación puntual, evidentemente no trámite de información pública se presentaron unha serie de alegacións que temos que resolver hoxe aquí. Como vos expliquei na comisión informativa, a proposta de resolución por parte do equipo do goberno é a desestimación das 4 que hai, e agora explico unha por unha. Hai 4 alegacións presentadas, unha de José Luis Ledo Ramil, outra de Serafín Franco Filgueiras, outra de Dominga Sara Otero Rey e outra do BNG Asambleas Abertas. A proposta vai ser desestimar as 4 e agora vou explicar unha por unha por qué. José Luis Ledo Ramil solicita que por detrás das vivendas 307A e B e 305A e B este comunicado co rúa pasa polo lado da iglesia para que esta teña entrada e saída polas dúas rúas. A alegación técnica que eso corresponde a unha vía de acceso, non a unha vía estructurante. Eso que significa? Os accesos que teñen esas vivendas, todas as vivendas van tener garantizado o acceso rodado, pero o reconocimiento urbanístico como viario estructurante non é de todas as vías, porque hai vías que só van a ser de acceso casi particular a unha serie de vivendas ou aos garaxes desas vivendas, e por aí non van pasar servicios públicos de ningún tipo, e polo tanto esas vías non van a desaparecer, están aí e vanse a manter, pero non se van a reconocer urbanísticamente como estructurantes porque non van pasar polo subsolo ningún tipo de servicio. Eso non significa, por lo tanto, desestimase a alegación como tal, porque non se considera viario estructurante, pero tamén eso non significa que ese viario vai a desaparecer, sino que ese viario se mantén. Outra alegación de Serafín Franco Iglesias na que fala de que a rede de saneamento existente discorre polo medio das parcelas e non polo viario público, solicitar que se propoña un novo trazado. Eso esta tamén se desestima porque precisamente eso é o que vai conseguir esta modificación puntual, determinar cal é o viario estructurante e cal é aquel por onde van a discurrir os servicios públicos. Sabemos que hoxe en día, cando se fixe o proxecto, as redes de saneamento pasan polo medio das parcelas e iso non pode ser porque os servicios públicos teñen que pasar polo viario público. Por lo tanto, esas vías que se van ahora regularizar como viario estructurante por onde van a transcurrir os servicios. Por lo tanto, esta alegación se desestima porque precisamente é o que pretende esta modificación puntual, que esas redes de servicios públicos pasen polo que se será viario público unha vez cedido ao municipio. Por lo tanto, desestima por redundar. Depois hai unha terceira alegación de Dorinda Sara Otero Rey que fala de que na zona da propiedade desta persona que solicita que se cambie a caracterización de vivenda unifamiliar illada, que se permita a caroada para poder facer unha segregación. Digamos, a petición desta particular, conocémola, xa se explicou no seu día, que se iba a ter en conta no Plan Xeral de Ordenación Municipal, pero que, digamos, o ámbito que se refiere esta veciña non forma parte da modificación puntual. Sí que está anexa, pero non forma parte. Por lo tanto, non se regula aquí nada que teña que ver coa propiedade desta veciña e, por lo tanto, se estima por eso, porque non estamos regulando nada agora mesmo. Cando se
delimitó o ámbito desta modificación puntual, tuvemos sempre en contra, e claro, que só podía ser un único propietario, por eso só se colle, ainda que se pudiera aproveitar para solucionar outros problemas, outras pretensións de veciños colindantes, non se fixo polo que pudiera pasar, porque en función de como se tramitara a modificación puntual podería ocurrir que a propiedade tuvera que avalar determinadas cuestións económicamente, e non é o mismo que avale Endesa, que ten capacidade, pero dentro dun procedimento que pode costar ou levar un aval de millóns de euros, meter a un particular non sería axeitado por razóns obvias, e polo tanto, para facilitar a cuestión, só se delimitou o ámbito coa propiedade que é de Endesa e é a que se regulou, ninguna outra. Polo tanto, en nada beneficia nin perjudica a ningún veciño das Pontes que non este dentro do ámbito. Por lo tanto, se desestima porque a pretensión desta veciña non está recollida no ámbito que regula esta modificación. E despois hai unha última alegación do Grupo Político Municipal Bloque Nacionalista Galego Asambleas Abertas, que se refiere fundamentalmente, e podemos debatila, vou resumir un pouco, sobre o carácter de o que explicaba antes, de solo urbano consolidado ou non consolidado. O BNG entende que era mellor facelo considerar o poboado das Veigas solo urbano non consolidado por un tema de cesións, por un tema de IBI, por un tema de que, digamos, sería máis favorable para o Concello. Non discuto que non fora así, pero en aquel caso se escolleron desde un punto de vista técnico-xurídico a figura urbanística que facía máis doada, entre comillas, sendo unha cuestión urbanísticamente complexa, máis doada a modificación puntual e conxugaba mellor os tres intereses, a propiedade, o dos veciños e, sobre todo, o do Concello. E, polo tanto, se desestima. Foi un dos debates iniciais a hora de plantexar a modificación puntual, a consideración de solo urbano consolidado ou non consolidado, e ao final se adoptou, seguindo, xa digo, os criterios técnicos e xurídicos por esta vía, porque se entendía que era máis aquella de conxugar todos os intereses e lograr o objetivo final, que é permitir a maior brevidade posible facer a súa urbanización e poder parcelar que a día de hoxe son 4 parcelas registrais, sumando unos 360.000 metros cuadrados, e eso pasará no futuro, unha vez feita sobre a urbanización e dado visto bon por parte do Concello, permitirá facer, serían unas 220 ou 230 parcelas en vez no canto das 4 que ahora mismo existen. Por lo tanto, a proposta que traemos aquí ao pleno sobre respecto das alegacións e a desestimación das 4. E despois, evidentemente, con respecto á aprobación provisional da modificación puntual, a proposta que traemos este pleno, como xa traduxemos na súa aprobación inicial, é solicitar o voto dos aquí presentes, de todos os grupos da corporación, o voto favorable á aprobación provisional deste documento, que permitirá, xa digo, conxugar os intereses todos legítimos, pero sobre todo salvaguardar o interese geral dos veciños das Pontes. Entendemos que no seu día da aprobación inicial, todos os grupos, salvo o equipo de goberno, vos astuverades polas moitas dúdas que vos podían surdir sobre a complexidade do procedimento e a complexidade do documento, pero a día de hoxe, transcurrido o período de exposición pública, recollidos os informes sectoriais, que son todos favorables á modificación, pois entendemos que podemos acordar todos aquí que un proxecto de interese, ou de moito interese para o povo, porque permitirá poñer en valor unha zona que hoxe en día está moi degradada, digamos que a xente que ali reside poida estar, digamos, ter todos os seus dereitos de servicios e de comodidades como calquera outro veciño de outra zona do povo, e todo isto sin un coste para o gran público, o cal o interese esta garantizado, e, por tanto, solicito o voto favorable de todos os grupos aquí presentes. Sí, procedemos intervencións, Javier. Ben, o meu voto vai ser favorable ás dúas cuestións. Trátase dun proceso, é un documento que é extenso, é eminentemente técnico, e que trae o visto bo dos informes de outras administracións, co cal entendemos que se as outras administracións dan o visto bo, nos non deberíamos poñer demasiados impedimentos. Con noso voto a favor tamén se lle dota de seguridade xurídica e urbanística a dito poblado, se lle dota de especial protección a un poboado singular,
trae un beneficio para o pobo polo que se falaba do convenio da reurbanización de viarios e equipamentos públicos, co cal non pasaría como nos poboados da Fraga e do Barreiro, que están utilizando subvencións de outras administracións para arreglar eses problemas. Tamén é outro paso na construcción do xeriátrico, do ansiado xeriátrico, e temos que dar un tirón de orellas e que esperemos que se asilice a redacción do novo plan de urbanismo e a súa entrada en vigor o máis sencilla posible. Gracias, xuntos. Hola, buenos días. Pois nós temos unha serie de precisións que facer. En primeiro lugar, como xa denunciamos máis veces, o que debería de ser prioritario para este equipo de goberno é a aprobación dun PSOC que garantice a regulación de todo o Concello das Pontes, non só con pequenas modificacións puntuais, por unha que son parches para solucionar problemas moi puntuais e moi concretos, pero que ao final non sabemos o efecto que van ter no conxunto do Concello. Simplemente un par de apuntes, porque para non repetirnos co pleno da aprobación inicial, porque basicamente a situación é a mesma. Simplemente queremos deixar claro que non estamos ni en contra dos veciños do poboado das Veigas, ni en contra dos seus dereitos adquiridos, ni de todo o tempo que levan esperando para solucionar a súa situación. Pero o que sí que vamos cuestionar son os aspectos políticos que dan lugar a este convenio. Con respecto á aprobación inicial, atopamos unha variación que creemos que é sustancial, que non che o indecir, pero que comproveina personalmente co outro convenio, por tanto, non, ou está mal o outro documento ou está mal este. A titularidade privada. Consérvase a titularidade privada das dotacións que polas súas condicións de uso actuais non se consideran de ben de utilidade pública para todo o ámbito municipal, como poden ser, como son o comité de empresa, o edificio onde está a OFIDE, a igrexa do poboado e o hospitalillo, e a novidade, a súa parcela colindante, que no outro documento non viña a parcela colindante, o hospitalillo, como equipamento público, e agora ven como equipamento de titularidade privada. É dicir, levades 2 anos ou 3 falando de querer instalar ali unha residencia xeriátrica e agora, con este convenio novo que tedes con Endesa, non vos esforzades, que xa non é que non pedirades o edificio hospitalillo, é que perdedes a parcela que inicialmente estaba en equipamento público. Está no outro documento. Despois, ademais, en canto a igrexa do poboado, que tampouco se cede porque é un equipamento de uso religioso, nós creemos que tampouco sería moi difícil chegar a un acordo entre o Concello, a igrexa e Endesa para cambiarlle o uso a un uso cultural. Creemos que sería de máis utilidade para toda a veciñanza, porque nos está utilizando como edificio de culto en moi contadas ocasións. Entón, que pretendedes facer con esta modificación das normas subsidiarias? Pois recoñecer o que hai agora neste momento e legitimalo. O ideal sería o que está protegido e o que ven tamén no informe da Dirección de Patrimonio sería
protexer o poboado nas súas características iniciais. Como di na conclusión, deberá inserirse o ámbito do poboado no catálogo como ben de patrimonio industrial, sinalando o seu valor como configuración espacial, como conxunto testemunha do proceso de industrialización, protexendo a súa imaxe completa e homoxénea cun nivel de protección ambiental e un réxime de autorización específico que si se recolleu nas normas. O que vos advirten é de que se conserve porque o valor que ten é pola súa singularidade como poboado industrial, é dicir, que non se modifique nas propias normas, se di que non se poden facer variacións nas edificacións existentes até que se aproben as normas, que as normas están sen aprobar. Precisamente, agora recibíamos aquí na bandexa esta que temos de entrada un documento de unha persoa que di que se están facendo obras, que están modificando as edificacións existentes, cando en principio non se deberían de poder facer según este documento hasta que se aprobe, e de momento está sin aprobar. Por outro lado, que gastos asume Endesa? Pois as obras de urbanización, que suponen casi uns 5 millóns de euros, como apuntabas ti, que gastos asume o Concello. O Concello, según o informe inicial, a aprobación inicial, decía a interventora, había un informe que valoraba os gastos do Concello en 68.000 euros anuais. Decía a interventora que le parecían escasos, insuficientes. Agora, a petición tamén que se fixo da CELA para complementar este informe provisional, resulta que agora as obras, os gastos que ten que asumir o Concello son de 421.809,81 euros anuais, en el informe de intervención. Mais a reducción no imposto que se recauda polo IBI do 10%, vinase recaudando uns 70.000 euros e agora vaise reducir a recaudación a uns 60.000, 64.000. Por lo tanto, queremos saber de onde vai sacar o Concello 221.000 euros para pagar anualmente estes gastos, porque, evidentemente, non son só este poboado, é o resto do pobo, o resto das obras, o resto de propiedades que se asumiron nos anteriores convenios con Endesa, e agora, como previsiblemente nos próximos meses se aprobará a modificación para a construcción da cooperativa local de Farta, que tamén implica un gasto importante para o Concello. Entón, a nosa pregunta é de onde imos sacar todos os vecinos das Pontes os cartos para pagar, para afrontar todo isto que se nos ven encima, sabendo que a maior parte do orzamento municipal provén de Endesa e que nos vindeiros anos, a máis tardar no 2045, como decides vos, pechará Endesa e se deixarán de recibir un montón de ingresos por parte desta empresa. En canto ás alegacións, pois lamentamos que se desestimaran todas. Algunhas, explicaches as duas primeiras que eran, xa ben recollidas, pero a do BNG sí que nos sorprendeu que se desestime, porque a diferencia entre solo consolidado e non consolidado, que xa estamos explicando agora e que deu lugar a un debate, como dixi, longo entre os técnicos, pero creemos que como sería unha mellor opción para o conxunto da veciñanza, porque nos demos de conta de que de 220 parcelas que acabas de decir agora que se van crear no poboado, non hai ninguna reserva de solo para a vivenda protegida, para a vivenda social, ni unha sola vivenda para uso, para vivenda pública.
Entón, que pasa? Calificando solo como non consolidado, unha das facultades que dá é máis cesións e a obrigatoriedade de reservar chan para vivenda protegida. E creemos que isto era un punto importante, interesante, da delegación do BNG. E da delegación de Dorinda, pois, para polo menos foi novedoso coñecer esta situación. Ela alega que está dentro do poboado de Encaso, en todo caso, decides que só vale regular a parcela que pertenece a Endesa, que nos parece ben, pero entón hai que dar unha solución a esta muller, supoño que tamén a outros vecinos que irán desa zona. Estás dicindo que hai que agardar a opresión e non hai presión, ou non hai presión á vista. Esta xente necesita unha solución. Eso, que sempre te respondo dos puntos de vista que poderían enriquecer o documento e que, sobre todo, beneficiar o conxunto de todos os veciños das Pontes. E insistimos, o documento técnico non temos nada contra él. O documento está ben feito, hai informes a favor, está todo ben, pero nós o que non estamos de acordo é co convenio que asinales con Endesa. Parece-nos perjudicial para os intereses do conxunto do pobo das Pontes. Ademais, é tamén perjudicial para os propios vecinos do poboado. Vale, que me quede claro. Entón, a solución que propón Xuntos para o poblado das Vegas. Digo, para poder debatir, para ver se é mellor esta ou a propoñedes vos. Porque dixen un montón de cousas, moitas que se contradicen entre ahora, entre elas, radicalmente. Entón, quero dicir, hai un problema, hai que darte unha solución. Entón, que me quede claro, porque con tanta cousa non me quedou claro que é a solución que propón Xuntos para o poblado das Vegas. Nós non temos que proponer unha solución para o poboado das Vegas. Bien, Marisa. Nós dixemos que o documento técnico nos parece correcto. O que non estamos de acordo é co do convenio que asinades con Endesa, que tedes que ser máis exigentes con Endesa, e que, polo menos, todas as dotacións que se quedan como privadas que teñan que pasarse para públicas, de xeito gratuito, cesións gratuitas de Endesa ao Concello, porque Endesa o único que está facendo é aproveitarse de nós, de todos os veciños das Pontes. Estáse vendo o que está facendo agora con os traballadores e estáse vendo con este convenio. Quédase co que lle pode dar entendimento con 3 parcelas edificables que tampouco cede, quédase co hospitalillo para facer negocio, co Concello outra vez para sacarse máis cartos. Eso é con que non estamos de acordo. Sí, pero ao mesmo tempo, o sea, que todo que está privado que pasa público. E ao mesmo tempo, unha das cousas que estás criticando é o custe que vai supoñer para o Concello asumir todas as cousas. En que quedamos, María? En que quedamos? Se quedamos unha cousa noutra... O custe é igual, e ademais tens que pagar a parcela do hospitalillo. Non, mira, eu o que teño claro é que primeiro, aquí hai un propietario e xa dixen que hai que conxugar os 3 intereses. Hai un interés da propiedade, evidente, hai un interés dos inquilinos e hai un interés do Concello. O interés do Concello é salvagardar o interés xeral. O interés xeral, como ti ben dís, os informes son favorables e, polo tanto, o interés xeral está máis que garantido nesta operación. Por qué? Porque o que se fai é que un ámbito que está como está, e non fai falta que te explique, e se non vai dar unha volta por aí, se actualice a coste cero para o Concello. Outra cousa que ti me dis, no, é que despois vades ter que pagar o mantenimento, faltaba máis, ou non se paga o mantenimento ao resto do pueblo, ou é que non se trata de que As Veigas pase por fin a formar parte do resto do pueblo, pase a integrarse na malla urbana, eso xa desde o minuto 1, pero da igual como faigas, coa vía que dio BNG non consolidado ou coa vía que se adotou que é consolidado, pero nas dúas vías vai pasar a formar parte da malla urbana. E evidentemente faltaba máis cando un viario é público, cando uns equipamentos son públicos, cando unhas zonas verdes son públicas, ten que facerse cargo o Concello, faltaba máis. Pero evidentemente o Concello se vai facer cargo de todas esas zonas cando estén ao día, cando estén novas. Por eso, no convenio que diste que é tan malo, se conveña con Endesa que será Endesa a propiedade que se fai a cargo de poñer eso ao día. E que non pase como pasou en outras ocasións, que non vou a repetir aquí por aburrido xa.
Pero eso é salvaguardar o interés xeral. O que non podemos é decir si a propiedade ten interés en chegar a un acordo co Concello e dicirlle non, urbanización privada. Porque tal como está hoxe as Veigas, poderían poñer unhas barreiras nas entradas do poboado de Santas Paz, por deixar libre a Avenida das Veigas e facer a Moraleja 2 aquí. Pero entendo que eso non é de interés para o povo. Non sei se según xuntos eso é de interés para o povo. Ou que é interesante que eso pase a formar parte da malla urbana. E formar parte da malla urbana podelo facer co Pexón, claro que sí. Pero isto é máis rápido. O Pexón leva o tempo que leva. E o que vai levar, non oculto. Son complexos, son procesos moito máis complicados. E a problemas puntuales, modificacións puntuales, levámoslo facendo e vámoslo seguir facendo. O urxente, facémoslo por modificación puntual e non pasa nada mañá. Ou pasa algo, se está perxudicando ao povo. Evidentemente, para chegar a unha mesma solución hai diferentes vías. Nosotros propoñemos a nosa. Ti dis que técnicamente está correcta, xurídicamente tamén. Os informes sectoriais veñen todos favorables. Donde está o problema? E garantizamos o interés xeral, que eso, cando se traspase digamos, o dominio público sea de todos os veciños das Pontes, non lle costa un peso aos veciños das Pontes. Evidentemente, cando seña público, claro que o Ayuntamiento se ten que facer cargo de todo, ou non se fai cargo do resto do pueblo, non se fai cargo de todo, e xa sei, claro, non se chega a todo, pero evidentemente é responsabilidade do Concello facerse cargo do público, do que de todos. Que pasa? Que a solución que propón xuntos é que eso non pase a ser dominio público, que non pase. Pois eu teño claro, nosotros hai un problema e resolvémoslo. Dimos unha solución que está perfectamente validada e articulada, que entendemos que non se perxudica digamos, ao Concello, que se garantiza o interés xeral do Concello e todos os veciños e tamén do que vivimos no poboado das Veigas, que sabes nas condicións na que viven actualmente. Falabasme do informe de patrimonio, que non sei que é unha protección. Os informes de patrimonio non son optativos. O que di patrimonio non que facer. E, polo tanto, o que di patrimonio vai implementando no documento. Rogaría chico mirar as ver. O patrimonio non che di mira a ver se podes facer. No patrimonio di fai. E, de feito, un dos cambios que trae este documento con respecto á modificación, a aprobación inicial é esa. Que unha protección patrimonial que iba, e xa o expliquei na comisión informativa, nas diferentes tipoloxías de vivenda, e que se quitou como patrimonial, se metía como urbanístico constructiva, o patrimonio dixo volvedela a poñer, e volveuse a poñer. Porque o patrimonio non di mira a ver se queres poñer, non, o patrimonio dixe fai así, e faise. Entón, un dos cambios que leva este documento sobre a formación inicial é ese. Rogareche que o miraras ben. En canto ao tema, claro, negociar mellor con Endesa. No, sabemos que Endesa negocia bastante ben en todos os ámbitos últimamente. Por desgracia estamos lo vendo, porque parece que nosotros somos blancos. Pois agora está se vendo, eu levo anos repetindo neste salón de plenos que Endesa non Endesa, chamase Enel, hai moito tempo. E a negociación non é, non, negocia con mucho interés, claro que sí. Cando se vai negociar con Endesa tratamos de defender os intereses do Concello de Mier María, é posible. Pero se a propiedade se pechan banda, que faz, María? Si Endesa che di por aquí sí ou por aquí non. Evidentemente, hai moito tempo para negociar. Precisamente este documento, se tardou o que tardou, é precisamente porque as negociacións son bastante complexas. E o tema, claro que era mellor que o hospitalillo fora como equipamento público e a parcela axacente igual. Pero temos un acordo, que non é secreto, que xa se debateu aquí e en comisións informativas, sobre esa parcela. Está acordada. Está acordada. Por tanto, unha cousa non é o dice. Había unha solución mellor para o geriátrico, seguro. Seguro. Pero se a propiedade se pechan en banda, precisamente na negociación están buscando alternativas que garantan o interés xeral. E o que empezamos a facer, pero con unha negociación non é impoñer o que o Concello lle parece mellor. Trátase de negociar e hai que ceder. E a veces hai que coller algo que non gusta demasiado, que preferiría de outra maneira. Pero hai que ver se ali, precisamente, por desgracia, xa digo, estamos vendo que Endesa non Endesa chamase Eneles, e está en Italia. E as cousas cambiaron bastante de 10 anos para aquí. E, polo tanto, entendemos que o acordo que aquí traemos, baixo o noso punto de vista, é o que mellor conxuga os tres intereses. E o que o equipo de goberno lle interesa, que é garantir o interés xeral dos veciños das Pontes, está perfectamente garantido con este instrumento urbanístico. Non vai ser algo inmediato e non vai ser o mes que ven, dentro de un par de meses. Simplemente aclarar que vai levar un tempo o acceso ás parcelas en propiedade. Pero estaremos de acordo que para chegar a ese paso hai que probar primeiro este. E non todos aquí apoyamos, me parece. Porque sin facer isto,
que parece ser que sí che interesa, non sei se que se chegue ao final, hai que dar este paso primeiro. Primeiro hai que aprobar inicialmente, segundo hai que aprobar provisionalmente. Despois a Dirección Xeral de Urbanismo ten que firmar a aprobación definitiva, que normalmente, xa digo, as 2 últimas aprobounas en 5 semanas. 5 semanas está aprobando as últimas que chegaron no último día do ano. 5 semanas está aprobando. A partir de aí, Endesa ten que presentar o proxecto urbanístico, 20 días de publicación, e despois Endesa podría empezar as obras cando queira. Este é o procedimento que hai que seguir. Evidentemente, que se poden presentar alegacións, claro que sí. Alegacións ou contenciosos ou ir ao xulgado, pero como para calquera cosa da vida. Me explico, María? Pero aquí estamos a outra cosa, aquí estamos a defender os intereses dos veciños das Pozas. Sí, Menegan. Bueno, un punto dividido en 2 partes. Nos vamos a intentar manter orden e vamos a facer en ese mismo sentido. Alegacións. Nos presentamos alegacións, como xa tiñamos adiantado, e presentámolas tamén defendendo o mismo discurso que defendimos desde o principio. Por certo, un discurso que era coincidente co do propio equipo de goberno. Podemos recordar comisións informativas donde se tratou este aspecto e o propio grupo de goberno decía que entendía que eso debía ser non consolidado. E máis, desde o punto de vista técnico, nas primeiras comisións informativas tamén se defendeu non consolidado. Desde o punto de vista técnico tamén. Bueno, nos asesorámonos e os nosos técnicos tamén nos decían que eso debería de ser non consolidado. Claro, desde o punto de vista xeral, desde o punto de vista de veciños, desde o punto de vista do propietario, Enel, Endesa, como lle queráis chamar vos, cal é a diferencia? Pois íbamoslo xustificar, íbamoslo explicar, pero creo que xa non é necesario porque o propio conselleiro de urbanismo acaba de decir que o non consolidado sería máis interesante desde o punto de vista municipal, sería cando menos igual desde o punto de vista dos actuais inquilinos e, evidentemente, para que non sería igual sería para Endesa ou Enel, non sería o mesmo. É dicir, aí non conxugamos os 3 intereses, sino que o que estamos a facer é favorecer a un, fundamentalmente, que é o do actual propietario, Enel, Endesa, chámeselle como queira. Bueno, nos, o que sí podemos afirmar aquí, en este salón de plenos, é que seguimos defendendo que eso é non consolidado, que podemos traer informes técnicos que avalen que eso é non consolidado, e que os informes da Xunta, ningún deles, di que non sexa non consolidado. Ningún deles. O único que fai é, bueno, dar por visto os informes que se mandan desde o Concello. Si é certo que o informe xurídico establece que debe de ser consolidado. Si é certo que hai un informe que rexeita a nosa alegación acerca de si é consolidado ou non consolidado. Pero bueno, vamos a ver. Non vamos a mencionar outros expedientes de modificacións puntuais tamén, donde o informe de Secretaría é contrario, pero a posición do equipo de goberno tira para diante igual, non? Estou a referir concretamente o que pasa na modificación puntual da cooperativa. Aí hai un informe xurídico que é contrario á posición que defende o equipo de goberno, sin embargo, estáse tirando para diante. Lexítimo. Logo, en este caso, si o goberno, e tal e como acaba de decir Toni, entende que sería máis interesante considerado non consolidado, tería argumentos de sobra para tirar para diante. Tería argumentos de sobra. Outra cousa é que non se quera facer. E por que non se fai? Claro, é que Endesa xa é Enel, e é máis difícil. E é moi difícil negociar con Endesa. Bueno, a vista está. Difícil debe de ser, porque chegar aos acordos aos que chegades vos é complicado. E xa non vamos a tirar para atrás con ese convenio histórico dos 75 millóns de euros. Por certo, gustaríanos algún día ir dar unha volta
a ver como están esas cesións, que se nos enseñaran e a ver se están revalorizadas ou que pasou con elas. Igual xa subiron dos 75 millóns de euros, e se fose así, pues casi se podían poner a ver. Quero dicir, o criterio entre consolidado e non consolidado, se o goberno municipal de verdade o quixera defender, tiraría para adiante. E a Xunta non lle iba a decir que non. A Xunta non lle iba a decir que non. Bueno, calificar de obras de escasa, como di, de escasa entidade e obras accesorias un investimento de 4 millóns e pico de euros, home, pode ser que señas caso, pero eso sería prepotencia, explicarlle a alguén que se van a investir máis de 4 millóns e decir que eso é de escaso interés, bueno, ou de escasa importancia, de escasa entidade, pues hai que justificarlo, hai que justificarlo. Falar de que ali non se vai a urbanizar, por certo, o Concello de Urbanismo dixo, e afirmou tamén, que actualmente non hai soares ali. As parcelas non son solares, son parcelas. Por qué? Porque non cumplen a condición de soar, que é ter todo urbanizado. Claro, pero é que para urbanizar que hai que facer? Di actualizar os servicios, mentira. Hai que facer servicios novos, completamente novos. Hai algún dos servicios que se fai no 90% totalmente novo. No 90%, é dicir, casi é un servicio novo por completo. E iso é de escasa entidade? Bueno, pois sí, pode ser de escasa entidade, depende que nos digan, ¿no? Xa digo, nós evidentemente o punto das alegacións vamos votar en contra de desestimalas, porque seguimos entendendo que se trata de un chan non consolidado. E xa digo, podemos traer tamén informes que o avalan, e podríamos tirar a Xunta tamén, e afirmamos aquí que a Xunta non nos iba a decir que non. Non nos iba a decir que non. E desde o punto de vista dos actuais inquilinos non les perxudicarían nada. Bueno, acabase de mencionar aí por parte de Xuntos pois que esa visión de non consolidado implicaría a cesión de chan para a vivenda protegida. E canto? Depende de como queramos ver, pero podríamos chegar hasta un 30%. 30%. É interesante ou non é interesante? Bueno, pues que o valore que non teña que valorar. Para o BNG sería interesante. Logo, nos defendemos que eso é non consolidado. É certo que non hai no expediente ningún informe favorable á nosa posición, é certo, ¿no? Pero tamén digo que se se tramitara como non consolidado, teríamos tamén informes favorables por parte disso. Primeiro aspecto. Segundo, vámonos entonces á aprobación provisional. Home, nos insistindo e cumplindo con o noso deber, que é entender que iso debería de ser non consolidado, e polo tanto tratar de equilibrar os tres intereses, pero dicindo abertamente de equilibrar dous, o interés xeral sobre de todo e o interés dos actuais inquilinos e inquilinas. A nós, o de Endesa, o de Enel, seguro que se encarga ela de defendelo. Nós non vamos a equilibrar, todo o contrario, todo o contrario. Pois, entendendo esa posición, no ámbito técnico xa non vamos a insistir máis, pero no ámbito do acordo que figura no propio acordo, sí, temos que insistir. Bueno, nos vemos, e como acaba de afirmar tamén o propio Concelleiro de Urbanismo, que o que prima é o interés de Enel, Endesa, porque di que o proxecto de urbanización será un trámite curto, por certo, non ten que pasar por pleno. Nos pediríamos, non sei se o resto de grupos están de acordo con nós, pero nos pediríamos que se fixera previamente unha comisión antes de aprobalo na Xunta de Goberno para que o resto de grupos puidéramos opinar tamén e non se fixera directamente, ¿no? E máis, hasta podrían estar os representantes dos veciños e veciñas do poblado das Veigas tamén, que entendemos que deberían estar, pero acabas de decir, unha vez aprobado ese proxecto de urbanización, Endesa, Enel, pode empezar as obras cando queira. Eu teño subliñado, cando queira. Bueno, ese é un dos nosos problemas tamén. Eso de cando queira, creo que primar os intereses de Enel frente ao resto de intereses.
o expediente que hoxe se quere aprobar de forma provisional garante de alguna maneira que os inquilinos ou inquilinas que poidan despois acceder á propiedade das súas parcelas e das súas vivendas non van a ver repercutido o gasto que vai facer Endesa. É dicir, o acordo que hoxe traemos aquí vai a manter o precio inicial desas vivendas ou vai a facer que suba o precio desas vivendas. Van a ter que pagar os inquilinos e inquilinas indirectamente esos 4 millóns e pico de euros. No expediente non se garante, non aparece por ningún lado. Garante tamén ese expediente que inquilinos ou inquilinas teñan un prazo aproximado donde se poden facer coa súa vivenda. Tampouco. Acaba de decir o Concelleiro de Urbanismo que Endesa podrá empezar cando queira. Desconocemos o plazo de execución, pero que no convenio marco ese histórico falase de que se podría desenvolver por fases. Logo, se Endesa está mal, tan mal que ten que joderlle os cartos aos propios traballadores e traballadoras, pois igual decide, en este caso, aplazar tamén e facelo en fases e, polo tanto, retardar moito a execución das obras. Ademais de poderles imputar o gasto tamén aos propios inquilinos e inquilinas. Bueno, o convenio, o expediente que os traedes aquí garante eso? Tampouco. Tampouco. E no tema de cesións, bueno, pues xa se ten comentado tamén. É chamativo o que se di no informe acerca desas parcelas que ahora lle van quedar a Endesa para edificar. É dicir, en el Endesa vai a ter agora solares no Poboado das Veigas. Podrá facer con el o que queira, poñelos á venta, o que queira, podrá facer con eles. E dinos o informe técnico que a inclusión desas parcelas edificables correspóndese coa interpretación da única cartografía de conxunto que foi atopada por este equipo redactor do proxecto do conxunto do Poboado. E di que é do ano 1945. Home, eu viví no Poboado das Veigas bastantes anos, despois do 1945, e aquelas parcelas non estaban. Non sei se nesa cartografía de conxunto aparecían esas parcelas, pero desde logo podo chegar a garantir que non, no tempo que eu puiden residir no Poboado das Veigas. Logo, este criterio é un criterio claramente que favorece os intereses da empresa e para nada beneficia nin os intereses dos actuais inquilinos nin os intereses xerais tampouco. Logo, para nós, ese equilibrio do que falaba o Concelleiro de Urbanismo non se reflicte para nada no expediente. O único que nos está a decir é que novamente Endesa sigue marcando a pauta ao goberno municipal. Non temos moi ben ou moi claro o porqué, o motivo, desconocémoslo. Iremoslo vendo pouco a pouco, seguramente, ¿no? Porque aparecerán asuntos novos, con toda seguridade, ¿no? Pero non somos capaces de entender que o Concello aquí venda un convenio fabuloso desde o punto de vista urbanístico, un expediente que beneficia o interés xeral, e, sin embargo, non seña capaz o goberno municipal, o alcalde, que hoxe non está, pois, de conseguir unha reunión con Endesa Enel desde o día 31 de xaneiro hasta hoxe. É un pouco contradictorio. Por lo tanto, posición, vamos a votar en contra do que é rexeitar alegacións, lógicamente vamos a defender a nosa, e vámonos a abster no punto da aprobación provisional. Porque estamos aquí hoxe aprobando provisionalmente este instrumento urbanístico. Pois, evidentemente, Kiko, ti que tanto criticas, ti que sempre dis que moi malos negociantes somos, que Endesa nos ten secuestrados, pois coño, xa che orixen o día da aprobación inicial. Pero no 2003 vosotros fixeches unha modificación puntual. E é obvio que non costaba nada daquela coller o ámbito todo, porque era necesario xa no 2003. E as cousas víanse vir de lonxe.
e xa daquela se podía facilitar o acceso ás vivendas dos inquilinos ou resolver a cuestión urbanística do poboado das Veigas. Entón, que veñas ti aquí agora a decirme a min o malos que somos, que seguramente sí, o malo que é todo este instrumento que traemos aquí, que aí sí que non teño ninguna dúdas de que non é malo. Cando ti o puideches facer no 2003 e non fixeches, pois ten delito, porque entonces xa non estaríamos falando hoxe desto e teríades digamos, unha gestión moi ben feita no 2003. Ou é que no 2003 non era necesario levar a cabo urbanizar e organizar o poboado das Veigas? Seguro que sí. Non fixeches e agora resulta que no 2019 estamos aquí para tratar de resolver ese problema, e é un problema, ti o sabes, porque viviches ali, e resulta que todo mal. Todo mal. Pero que teño claro que aquí e a vosa función, pois poñer pegas, tratar de mellorar se se pode, etc. Pero que teño claro é que a única posibilidade a día de hoxe de resolver a cuestión urbanística das Veigas é esta, porque outra non hai, precisamente porque é NLN, e non serei eu tampouco que defendo os intereses de NL, ni moito menos. Xa digo que aquí tratamos de, a primeira posición nosa é sempre defender o interés real de todos os veciños das Pontes, pero ao mesmo tempo que está claro que os veciños do poboado das Veigas non poden ser secuestrados. E sabes o deterioro, precisamente porque viviches ali, o deterioro que sufreu nestes últimos anos o poboado das Veigas. E sabes que Endesa deixou casi de manter o poboado, precisamente para tratar de forzar unha situación. Eso non é justo. Pero cando un se senta nunha mesa a negociar non pode controlar a posición de outra parte. E o que teño claro que entre un acordo óptimo e un acordo bon, pasados os anos que pasaron, pois haberá que coller un acordo bon. En calquera caso, e está garantizado polos informes xurídicos e técnicos, non perxudica o Concello das Pontes, e en calquera caso sí que desbloquea a situación do poboado das Veigas, sí que a desbloquea. E xa digo, non perxudica nin o Concello, nin os veciños. Se é bon, malo ou regular para a Endesa, a mí sí que me dá igual. Me dá exactamente igual. Pero que teño claro que isto non podemos prorrogar máis. E ti sabes, cando dis, é que o principio deste traballo partimos dun solo no consolidado. E é certo, pero en que ano foi eso, Kiko? Dío todo. Porque o mellor isto era xa no ano 2010 e estamos no 19. E podemos seguir bailando a perdiz hasta 2025, pero entendemos que eso non beneficia en nada aos veciños do poboado das Veigas, nin beneficia en nada ao Concello das Pontes, e a Enel non sei, pero vendo, digamos, o recorrido que ten ahora mismo Enel, que descapitalizar a empresa, por lo menos en España, vender todos os activos e liquidar todos os activos, podía chegar un momento que di, en vez de invertir 4,5 millones de euros aí, para que os vou invertir? Se os podo destinar a outra cousa. O que pasa ali xa se apañará. Me explico. Podemos seguir así polos siglos de los siglos. Terá que facer o mellor labores de conservación e mantenimento, pero non vai poñer con este acordo que ti dis que é malo o poboado das Veigas nas condicións nas que vai poñer. Porque, desde logo, o que sí vai facer é actualizar todos os servicios. Evidentemente, dis tú, non é que vai non é descasa entidade porque vai a renovar o 90% dos servicios. Faltaría máis, porque deben ter algúns 80 anos. É como se vai todo o fibrocemento, pois o fibrocemento está superado, haberá que poñer outra cousa. E haberá que poñelo polo sitio por onde ten que ir. Pero eso significa que ese servicio non existe no poboado, sabes ti, precisamente, porque diches ali que non vos faltaba nin saneamento, nin auga, nin luz, nin viario. Eso significa que non se xa que ese solo urbano seña non consolidado. Sei que o barallamos no seu día, ti sabes por qué, pero ao final os camiños técnicos e xurídicos levaron por outra vía. Eso perxudica ao Concello das Pontes? Estou seguro que non. Perxudica aos veciños Veigas? Estou seguro que tampouco. E os intereses tenen, como acabo de decir, a mí sí que me dan igual. Pero o que non podemos facer a día de hoxe é seguir con esta situación enquistada e que repito, tu estes unha ocasión fantástica no 2003 para resolver e non fixestes. Non sei por qué, tampouco vos vou decir nin unha cosa nin outra. Pero ahora sí, con isto sí que se resolve. Que pode haber acordos millores, pois o millor sí que pode ser millor, pero estamos nun punto de non retorno, hai que facer xa, sí ou sí. Venga, procedemos... Non, tócame, creo. Dime. Xuntos tocolle tamén Sí, con réplica. sí. Bueno, vou explicar entonces, porque non fixemos, porque está ben que tomes posición sin atender a razóns. E primeiro dis que eso sería un delito, e despois pides explicación. Sí, as túas palabras son: por que non fixeches no 2003 cando foi o da escola infantil? E dixeches, porque claro, daquela era o momento de facelo, e aquilo parecería un delito non facelo. Foi o teu término, está aquí anotado e grabado tamén. Claro, e a continuación dis, claro, non conozas razóns. O sea, aquí tomas posición antes de escoitar os demais.
A nos gusta nos facer ao revés. Vale. Mira, ti eres conocedor tamén que no último convenio que nos asignamos con Endesa aparecía xa o tema do poboado das Veigas. E no anterior mans aparecía xa o tema do poboado das Veigas. Por que non se fixo? Pois porque non chegamos a un acordo. Exactamente igual que non chegamos a un acordo con todo o tema do lago. E por eso non lle dimos licencia municipal. Primeiro, porque non solicitou. Segundo, porque non había un acordo. Vale. Como actuades vos aí? Bueno, pois en este caso, plegándovos aos intereses de Endesa. Por que o que beneficia isto? Os intereses de Endesa. Claro, beneficia tamén aos veciños do poblado das Veigas. Pois sí, evidentemente. Pero eso non debe de ser o único argumento para tirar para adiante. Ti tamén tes o interés xeral, ou non? E tes asegurado que isto cumple tamén co interés xeral? Non. Tes asegurado tamén que lle cumple o interés de veciños e veciñas do poblado das Veigas? Tampouco, porque dis, claro, Endesa está descapitalizando, e igual non fai esas obras, e ti tes garantido que as vai a facer agora en plazo de tempo tamén, sí, con este convenio. Home, pois gustaríame sabelo para decir onde pon eso, onde o pon. Nos non o vemos por ningún lado, non? Claro, seguir sempre co escudo de veciños e veciñas do poblado das Veigas para tirar para adiante de calquera maneira non vale. Non vale. Nos entendemos perfectamente cales son as demandas que teñen esos veciños e veciñas. Ahora, tamén lles hai que explicar claramente que eso non se pode facer a calquera precio. Non se pode facer a calquera precio. E vos estades tirando para adiante atendendo os intereses de Endesa. Acaba de decir, Toni, no 2010 a visión era non consolidada. No 2010. Despois sabes que cambiamos. Claro que o sei. E recordo ben as palabras na comisión. Non estou disposto a abrir ese melón. De novo. É dicir, por que cambiaxe o criterio? Porque Endesa vos dixo que non. Endesa non estaba a favor desa consideración. E vos cambiaxe plegándovos aos intereses de Endesa. Punto. Hai do que decir a ver tamén. Foi así. Bueno, pois afirmo, nada máis. Vale. Que a vos vale este convenio tal e como vai porque entendedes que beneficia a todo o mundo. Perfecto. Os vosos argumentos. Nos entendemos que este convenio beneficia a Endesa. Beneficia a Endesa. Igual que o anterior. Exactamente igual. Está escollendo mortos de mala maneira. Vale. Bueno, non seguimos opinando igual. Ora, tampouco vamos a ser nosos que digamos que non fallades. Non nos vamos a posicionar en contra. En contra de desestimar as nosas alegacións, sí, ¿no? Pero do convenio, desde logo, que tampouco podemos votar a favor. Vale, pois esa, con todo o respeto do mundo, é unha diferencia entre vos e nós. É dicir, vosotros firmastes nos convenios, poñíades o tema do poboado das Veigas, que se tiña que resolver e tal, pero despois, cando un firma un convenio, tamén hai que leválo aos seus propios términos. É dicir, hai que forzar a outra parte a cumplir os seus acordos. O que non vale decir, no, que tíamos firmado, pero despois a Endesa non lle deu a gana. Pois, perdóname, se nosotros somos malos, vosotros tampouco eras moito mellores, porque se firmabades cousas que despois non facíades que se cumpriran, pois mal os convenios firmabades e mala ejecución deses convenios levadades a cabo. Eu o que teño claro, ti dis, non, se fóramos nosotros, pois seguiríamos nesta situación. Pois o sinto moito, pero por eso estamos aquí, porque nosotros non seguimos nesta situación. Nosotros temos claro que este convenio garantiza o interés xeral de todos os veciños das Pontes e así está informado xurídica e urbanísticamente. Beneficia, sin ninguna dúbida, ou garante os dereitos dos veciños inquilinos do poboado das Veigas, porque van poder mellorar a súa situación e poder facer cumplir as súas legítimas aspiracións. Segundo, garantiza os dereitos de ele, pero tamén as súas obrigas. Dereitos e obrigas. E a obriga da propiedade é facer a inversión que ten que facer se quere que todo isto que está aquí firmado se cumpra. E, claro, unha parte pode non cumprir un convenio, despois xa nos veríamos no xudado, tamén o digo, se non cumpre. Pero o convenio está firmado e para Endesa leva dereitos e obrigas, e unhas obrigas moi claras de facer unhas obras que ten que facer, con unha inversión que ten que facer e nunhos plazos que ten que facer. O problema, espero que non seña ese, e teríamos que esperar porque Endesa agora empece a demorar a cousa que non estou seguro que non vai ser así, segurísimo. Pero o que teño claro é que nosotros o que non vamos a facer é alargar isto ad eternum e a ver que pasa, porque como somos dous a negociar e se un se encastilla ou se desbloquea a situación
balanceando os intereses de todas as partes e, sobre todo, desde a nosa parte, garantizando o interés xeral, o interés particular dos veciños das Veigas e que isto se desbloquee. E pensamos que un momento, un punto de non retorno, e estámoslo vendo, porque o mismo que pasa a controversia da luz dos activos e dos pasivos, podemos pasar á controversia das vivendas dos activos e dos pasivos, e sabemos que é un arma que non está nas nosas maus, e polo tanto eu penso que non é o momento de arriscar nese punto. Levamos moitos anos con este tema, vos mo dixeches, firmaste os dous convenios nos que se iba a desbloquear isto. Ao final, unha das dúas partes non cumpleu a propiedade e a parte que era o Concello tampouco lle obligou a cumplir. Ou non puido, non sei, pero imagino que o deseo voso sería acadar un bon acordo e que isto se desbloqueara. Non puido ser. Pois nosotros chegamos a un punto en que, mirando polos intereses xerais dos veciños das Pontes, interés particular dos veciños das Veigas, entendemos que este é un bo acordo e así está asegurado polos informes xurídicos e urbanísticos. Bueno, ahora sí que... No, acabouse, Kiko, non vamos a estar debatindo, creo que están perfectamente claras as posturas. Pois que vamos a proceder á votación, tuveche turno de réplica, contrarréplica e tal, creo que debatir máis sobre este asunto, están claras as posicións, entendo, vades a votar en contra das alegacións, abstervos na votación da modificación, e, bueno, creo que están perfectamente claras as posturas, todo demais. Antes Toni preguntaba cal é a solución. Bueno, pues venga, nos queríamos dar a solución. Pues venga, danos a solución. Sí, a nosa solución sería que isto se integrara dentro do plan xeral. Pero cumplindo os plazos do plan xeral. Cumplindo os plazos do plan xeral. Vale? Que é o que non queremos. E entendemos que esa sería a mellor forma. De feito, era a posición que nos tiñamos. A posición que nos tiñamos era, nos dous convenios anteriores, era abrir negociacións. Vale? Como non se chegaba a un acordo, o que nos tiñamos previsto era metelo no plan xeral. Punto. E no plan xeral, Endesa teria que cumplir tamén as súas condicións. Exactamente igual. Estou de acordo, Kiko, contigo, xa yo expliquei a María que eso sí é coherente. O normal é que este tipo de cuestións, como outras tantas que están pendientes desde o ano 85, repito que temos as normas aprobadas aquí, se resolvan no plan xeral, pero tamén entenderedes, se sábelo por propia experiencia, intentaste levar un plan xeral adiante e ao final quedou a medias, nosotros estamos levando un plan xeral adiante e esperemos que podamos concluir, ojalá, pero en calquera caso, os plazos legais dun plan xeral, e se non demostramos, busca todos os plans xerais en trámite nos concellos galegos e mira a ver cal se fai en plazo. Unha cousa son os plazos legais e outra cousa é a realidade. Sabemos que un plan xeral é unha cousa moi complexa. E entón, como temos outras ferramentas, como son as modificacións puntuais, que xa digo, vimos utilizando con asiduidade e vamos a seguir utilizando para resolver as cuestións urxentes, porque isto entenderemos todos que é unha cuestión urxente, se non se puido facer antes, chegado o momento no 2019, de que é unha cuestión que non se pode demorar máis pola situación física na que está o poblado, polo deterioro que todos sabemos que está pasando o poblado, pois nosotros vamos a aprobar a favor desta modificación puntual que xa digo, garante a defensa dos intereses xerais do veciño das Pontes e os intereses particulares dos veciños do poblado das Veigas. É unha pregunta rápida, todo, sí. Chegou vos tamén a comunicación que nos chegou a nós e ao resto de grupos? Sí, está registrado. Vale. Moi obrigado. Ben, podemos proceder entonces á votación. Procedemos entonces por votando os dous puntos, que sería, en primeiro lugar, as alegacións. Entonces, votos a favor da resolución das alegacións. Da desestimación, perdón, da desestimación das alegacións, votos a favor. En contra? Abstencións? Ben, procedemos agora á votación da aprobación provisional das normas subsidiarias municipais no ámbito do poboado das Veigas. Votos a favor? En contra? Abstencións? Bueno, pois damos por finalizado o pleno. Moitas grazas a todos.